Unha vez máis, teño a satisfacción como presidenta da Deputación de Pontevedra de vir a un concello que está facendo unha transformación radical centrada nos principios que hoxe son exixibles a unha administración pública, non? Unha aposta moi importante pola mobilidade e xunto a eso, unha aposta moi importante por ter equipamentos, por ter dotacións que permitan que Vila García convirtase nun centro imprescindible do que son as rutas xacobeas. Nos en Vila García, cando quixemos facer unha escola infantil, cando quixemos poñer un albergue, a quen tivemos que acudir? Pois a Deputación de Pontevedra para que nos financiase. Eso que pasa sempre. Cando queremos algo importante, cando sabemos donde temos que chamar, donde temos que pedir os cartos, pois sempre está a Deputación de Pontevedra demanda os concellos. Aquí hai un alcalde que pensa en Vila García, que inviste 600.000 euros neste albergue e que vai a cederlle a xestión á Xunta de Galicia, que seguramente sería quen tivera que ter feito a inversión aquí. A Xunta de Galicia que a vai a xestionar. Eso fan os vos alcaldes, non? O que importa é a veciñanza, o que importa é o desenvolvemento económico, é situar a Vila García como un centro referencial da peregrinaxe de todo o mundo cara a Santiago. Tamén por eso o teño que felicitar, verdad? Pero en todo caso é a Deputación de Pontevedra con Plan Concellos quen fai posible esta inversión.